Ola, boas tardes a todos. Hoxe vamos a presentarvos unha nova propiedade e sobre todo vai dirixida a todos aqueles que tedes un alma de rehabilitador ou de rehabilitadora. Por qué? Porque trátase dunha vivenda para rehabilitar con finca. Pero antes de comenzar pola vivenda vamos a explicarvos un pouco onde estamos. Hoxe estamos nunha situación, por que non, vamos a dicilo, excepcional. Por qué? Como podedes recoñecer aquí a miña espalda, que temos aí ao fondo? Ría de Vigo, temos a Vigo, a zona do Porto, a fondo Samil. Donde estamos, por tanto, adiviñades, non estamos en Cangas, pero estamos en Moaña. Estamos concretamente na zona de Tirán, na parroquia de Tirán. Por que excepcional esta zona, creemos? Porque é unha zona moi tranquila, é unha zona recollida, pero que é un pasiño tanto camiñando como en coche. Estamos en Moaña, estamos en Cangas, que a vía rápida aquí preto de nós. Estamos nunha finca onde hai varias vivendas, unha finca que está en varias alturas, en varios socalcos que chamamos. Esta finca ten acceso desde varios puntos. Na parte superior da finca está situada a casa, e desde a parte traseira, desde a parte de arriba da casa, temos un acceso a través dunhas escaleiras. Este acceso ven directamente desde a rúa asfaltada, e a rúa que entra dende o camping ou un poquinho máis arriba e que vai a coller saída hacia a zona do Con. A finca tamén ten outra entrada lateral, tamén con acceso desde a carretera, que é unha zona de paso sobre outras fincas, e a finca está toda ela bordeada por o camiño que dá baixada ás praias. O camiño que ven, que bordea a finca e que vai dende a igrexa e que baixa polo lateral, pola parte traseira do cementerio. A finca e a casa tamén ten, a través dunhas escadas, un acceso propio dende esta rúa que dá baixada á zona da igrexa, un acceso propio cara a finca tamén e cara a ese camiño. A casa, vamos a falar un pouquinho da casa. A casa é unha casa que ten planta baixa, sobre na parte alta da finca, e ten o altillo, a zona do fallado, baixo cuberta. A casa está para rehabilitar, ten unha serie de divisións, pero o potencial da casa é, sobre todo, a orientación que colle e o aproveitamento que podemos chegar a facer da estrutura. O tellado é un tellado con entramado de madeira e tella. O fundamental ou atractivo, como decíamos, da casa simplemente o seu aproveitamento, facendo o conxunto entre a casa e a finca unha gran oportunidade para que aqueles que vos decíamos antes que tedes esa alma de rehabilitadores. O excepcional é a proximidade co aproveitamento que podemos facer do entorno. Por que? Pois mira, temos desde Moaña cara a Cangas, partimos da praia do Con, temos a praia do Con. Vindo cara a Cangas nos vamos a encontrar que co mirador da Masadía, que é un saínte, un poquinho xa a altura do que é a finca e da vivenda, atopamos primeiro a praia do Río da Ribeira. É unha praia onde dá saído ou onde termina este camiño de baixada que bordea a finca. Continuando nos vamos a topar xa ca igrexa de San Juan de Tirán, que é unha iglesia románica que data do século XII e XIII, e a iglesia, a peculiaridade dela, tamén a súa antigüedade, o seu bo estado de conservamento, é que está sobre un cantil, sobre un acantilado. Este acantilado ten unha serie de covas que se meten uns cantos metros, entre unha delas a cova da Alondra. Continuando o que é a iglesia románica, atopámonos un camiño, un sendeiro que vai a dar directamente a Cala da Mona. É unha cala moi coñecida porque non fai moitos anos fixeron unha rehabilitación aproveitando para facer un sendero, un mirador en estrutura de madeira, moi ben integrado ca zona. É unha playa tamén moi íntima sobre todo para a zona destes veciños, porque non é unha zona realmente de grande entrada de vehículos, co cual a hora de acercarnos caminando é unha situación preciosa. Continuando o mirador da Mona, seguimos e vamos a topar varias puntas, ata a punta do Niño do Corvo, ca súa praia, a punta do Crego. Continuamos e atopámonos ca praia onde está o camping, a praia do camping de Tirán, e máis alá temos a praia do Canaval. E aquí xa estaríamos no límite de Moaña e entraríamos en Cangas, onde teníamos a praia dos Animais, onde está, vedes ali na punta de todo, a Illa das Ratas, e xa atoparíamos en Rodeira.
Por tanto, o atractivo e o fundamental desta propiedade, recopilamos a situación, todas as posibilidades, o seu gran entorno, a orientación, temos sol todo o día, que esta pode ser unha propiedade na que con cariño, esforzo e unha inversión podades convertila tanto no voso fogar para a primeira vivenda ou vivenda habitual ou segunda residencia, xa que consideramos que é unha opción atractiva para ambas opcións. Xa sabedes, a través da nosa página web www.lares.gal ou consultándonos na oficina ou polo teléfono. Así que, rehabilitadores, animados, que particularmente é unha opción moi atractiva. Hasta logo.